La ourensana Pastora Fernández lidera la candidatura autonómica de Recortes Cero Grupo Verdes, un movimiento social y político que nacía en 2014 en respuesta a la necesidad de crear un frente amplio de unidad en torno a la redistribución de la riqueza. Esta profesora de educación infantil quiere que su voz se escuche ahora en el Parlamento Autonómico. A xente que pensamos que a política pode transformar a realidade, non temos que ter vacacións, e máis nunha situación de impás de goberno no noso país, sino que nos temos que arremangar para levar adiante outra forma de facer política e traballar contra os zarpazos que os recortes están executando sobre o 90% da poboación. Non queda outra, esa é a miña responsabilidade e a de todos os candidatos de Recortes Cero Grupo Verde. Su programa se fundamenta en 3 pilares básicos. Nos defendemos a unidade de todos os povos e nacionalidades e rexións de España. Consideramos que a outra palanca ten que ser a ampliación da democracia, por eso estamos por montar asambleas de electores onde a xente podamos decidir de verdade, haxa unha democracia real e efectiva. E a outra parte para nós moi importante é defender a soberanía nacional. Tras las elecciones generales en julio firmaban un manifiesto para pedir un gobierno de PSOE, Podemos y Ciudadanos. En breve insistirán en esa propuesta.